Falando de xogar, Andrés Barreiro. Dalle un toque de campás a ver se adiviñamos cal é. ¡Uala! A ver... Ui. Impresionante. ¡Guau! Madre que... Non sabemos que tal está longo. do oído de Andrés, agora nos conta que foi este toque, pero falamos do toque de campás, xa sabedes que son patrimonio inmaterial da humanidade, ese toque español de campás, pero que esta fin de semana en Loiro, en Barbadas, houve un evento moi importante, non? Para reivindicar precisamente este oficio, esta linguaxe. Sí, foi unha clase de toques, contar un pouco a historia, falar das campás e de que isto é unha linguaxe e que varía dun lugar a outro. Claro. E o que eu toquei ali, pois, no lado podía ser algo diferente, pero algo que hai que reivindicar, o toque de campás, aínda que non poida ser un oficio, pero que na festa sí se poida facer. Bueno, oficio si foi no seu momento, ¿no? Durante moitísimos anos, precisamente para evitar que se perda, ainda que sexa como tradición, traballades moi duramente. Parabéns por ese recoñecemento da UNESCO como Patrimonio Inmaterial da Humanidade. Falabas de que o toque de campás existen diferentes tipos, pero non en todos os lugares significan o mesmo. De cantos toques distintos estamos a falar? Non che podría decir, porque é que isto depende da parroquia. Medio do campanero. Había un campaneiro, ese campaneiro tocaba dunha maneira e outro parroquia tocaba doutro, non? Imagino. Non, Andrés? Claro, sí. Tanto de morto como outros sinais, como pode ser o toque a parto, toque a lume... Había moitísimos toques que hoxe en día se perderon. Wow. E outros que quedan na memoria. O de lume está moi ben, para alertar a parroquia, non? Ese tamén depende dunha parroquia e doutra, porque, por exemplo, na miña parroquia tócase durante 5 minutos, 3 toques na campana grande, en outros sitios tócase como un repique moi forte, moi seguido, e noutros simplemente se tocan as dúas campás á vez rapidísimo. Eu sin saber a linguaxe das campanas se vexo que están tocando 5 minutos e igual algo pasou. Claro, pero a forma en que toque tamén che dá a entender, porque o toque a lume expresa urxencia, e xo notas. Cando toca lento, a campana chora, tamén o notas. A boda, aí toca a boda? Eu ese sí que non o sei. Pero mala sorte na parroquia, entón. Non, digo, cando salen os noivos. Pero hoxe en día non. Hoxe en día, pois, non se toca. Pero antes se repinicaban as campás nas bodas, non? Cando saían xa casados, eu penso que sí que se acompañaba cun repeniqueo de campás. Antes tocábase pa todo. Pa todo. Todo se avisaba, que as campás era o WhatsApp de antes. E isto que entendo que en realidade a campa non sei se pode ser considerada así, pero parece un instrumento, quero dicir, apréndese a tocar, ten a súa técnica. Alguén que nunca tocara, como pode ser Robert, por exemplo, agora podería facer un repeniqueo, iniciarse, canto tardas en saber dar algún toque? Non sei se queres probar, Robert. Pero é que eu toquei, porque no seminario tiñamos que ir tocar. Sí. Cada semana, cada día, tocaba ya íbamos dous tocar. Subíamos arriba e pam, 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 pam. Isto é como andar en bici que non se esquece ou...? No, non é o caso, creo, vamos a ver agora, pero creo. Eu se me enseñas un, eu repicocho. Se queres probar camuñeira, que Estas campás son iguales as dúas? No, as campás sempre teñen que ser de diferente tamaño para que teñan diferente nota. Claro. Porque dúas campás ca mesma nota non se vai... Canto máis grande entendemos que un son máis grave. Claro. Mira, voulle meter a morto, vale? Ui, vaya. Pero... Home ou muller? No, porque eso da muller métese na outra campá. Ah, que sí? No, depende. Ves, como non? Pero como o galego depende. Sí, claro. Ah, sí, si o parecemento... Isto é que morreu alguén, pero que tampouco era... Sabes, meterlle un pouco de... Iba por aí, non? Mais ou menos. Mais ou menos, máis ou menos. Iso sería a morto. Sí. Algo así. Pero bueno, é o que volvo a decir, depende, como vou galego... Na aldea de Robert, eso sería así na súa parroquia. O que está claro que esta linguaxe, entendamos un non os toques, sí que é certo que levamos un pouco pois dentro de nós, porque eu acabo de escoitar ese toque de campás e xa me entrou un arrepío. Porque te leva a nenez tamén, non? De cando eras máis rapaz, non? Porque agora escoitanse menos, non, Andrés? Sí, cada vez está quedando... Nas cidades non se pode tocar de noite, non? Non, tampouco hai que tocar moito de noite, pero cada día estorba máis o son da campá. Sí. É algo que hai que loitar
porque persevere e prevaleza, porque non deixa de ser unha tradición que van de centos de anos. Claro. A xente escoitaba a campá e enseguida sabía que estaba tocando, que estaba pasando na aldea. En algún aldea de Ferrol tamén se tocaba a teléfono. Cando ainda non todos Toma tiñan teléfono na casa e o tiña o cura, Toma. pois tiña un sistema que tocaba de tal forma que indicaba a unha aldea da parroquia... Que estaban chamando. Claro. E iban os veciños a ver para quen era a chamada telefónica. Supoño que sí. Era o WhatsApp da época, tes toda a razón. totalmente. Pero Perdida, fixadevos que perdida. bonitas. É como un chama colga, non digamos. Digo que ademais son auténticas obras artesanais, porque estas en concreto que trouxeche son preciosas. Sí. E imagino que con moita artesanía detrás, non? Esta pequena que ten un sonido espectacular, escoitemos. Moito máis agudo, sí? Sí. Esta fixo ao campo, que é o único artesano que queda a nivel de Galicia. Eu coido con dos poucos artesanos a nivel español que sigue traballando totalmente artesanalmente. Artesanalmente quere dicir que como a fai? A ver, as campás Ten unha fundición. fanse en barro, pero hai distintas formas de facelas. É que se me poña a explicalo non acabamos. Pero como un barro, pero esto será... O molde, entendo, non? Failase un... Fanse como... Empezase facendo unha campá de barro, Sí. que é o que sería o macho. Sí, sí. E cócese o barro todo. Claro, claro, hai no que poñer duro. Despois faise a falsa campá, que é o que vai ser o grosor, no que se poñen todos os adornos, os nomes, as cruces, os santos se o leva. Si, aí teño o nome da parroquia, biche aí. Claro. Jesús. Despois dáselle un baño de cera e volveselle a botar outra capa. Esta última capa, que se chama a camisa, retírase unha vez que está seca, rómpese a falsa campá e queda o oco para rellenar de bronce. Que traballiño. Se se busca por Faise YouTube, todo hai o moitos molde, vídeos. Sí. E queda o oco para meter o bronce. Aí Justamente meten o aí, bronce e sale o bronce. Claro. Teñen Chulada. pinta de baratas. Non sei se coñeces algún toque para chamar ao cura. Para chamar ao cura. A misa, chama a misa. Oi. Chama a misa, a ver. A ver se aparece A ver. un cura por aquí. Non sei se sor de efecto. Pois está surtindo efecto, porque aquí temos ao Padre Patiño, por favor. Este sí que toque a misa, ¿eh? Por lo menos yo toco 30 veces, manualmente 30 veces, Sí. y después 3 finales. Pi, ¿Para ir a misa? pi, para avisar. 30 toques? Para avisar. O que non quer ir aos 15 ou 20 non vai querer ir aos 30. Pero O que non se deu por pero enterado. por lo menos para que se enteren. Pero se as misas do Padre Patiño duran 15 minutos, se toca 30 veces a campá, canto dura a misa? Pero es que la campana también es un acto religioso también para celebrar la misa. Forma parte da liturxia, Claro, non? Vale. claro. El rito es necesario. Sí, señor. Bueno, chegou o momento de poñer a proba os vosos coñecementos e, sobre todo, os do Padre Patiño, que terías que ser un pouco o erudito neste caso, vale? Imos facer un concurso, a ver quen é quen, precisamente, de recoñecer máis diferentes tipos de toques. Non sei se... Vou contrastar co experto, dadme un segundo, non miredes, Está que como vos unha gusta carreira moito de coches cotillear. contra Fernando Alonso. Mira, en que orden che Patiño seguro que gustaría? lo sabe. Seguro. Podemos empezar? Además, o sea, que é automático todo. Claro. O sea, automático. Sí, Temos por ali exemplo. Para home, para Vale. muller, para A ver. todo. Aquí o experto acaba de decidir que coas respostas que xa temos acordadas imos empezar de abaixo para arriba, vale, compañeiros? Por se tendes que ir ao noso compás, nunca mellor dito. Atentos, porque hai 4 toques que adiviñar e algúns ben curiosos. Que te ristis, e ainda non empezamos. Vai sin opcións, non? Vai sen opcións, hai que tirarse a piscina e intentar adiviñar, vale? Veña. Patiño será o último en contestar porque é o máis entendido. Andrés, estás preparado? Vai. Veña, pois imos co primeiro. Atentos. Que Esto anuncia bonito, algo bonito, Que positivo. bonito soa, Hai que dicir que se facemos caso de que dicía Andrés, de que o son acompaña a mensaxe, debería ser algo bonito, Eu pero creo non sei. que indica que está a roupa ao clareo. Pero iso que quere dicir? Literalmente Que está non roupa se- careo non se que non pode se pode falar. falar. Que non se pode falar. Robert, ti que pensas? Que empeza a procesión. Que vai De festa empezar e empeza a procesión. É A festa. San Roque, neste caso. Vale, procesión de San Roque. Patiño. Detente trono, ¿no? E a resposta correcta é a do Padre Patiño, efectivamente. dixo? Toque de Pero que- tentetrono ou tentenube, que aveciñan Detente. tormentas, non? Sí. Claro, la campana está diciendo que vaya a haber
Santa Bárbara bendita, guarda pan, guarda vino, guarda xente no camiño. Detente, non veñas, non... Había como un ensalmo, Claro. non? Pero para, Detente, anuncia que trono. ven mal tempo, tormenta. Cando no verao, que cando a colleita estaba, pois, bueno, pois, formándose o fruto, e se vían vir nubes moi gordas, moi negras, pois tocabas este toque para afastar os seixos, como lle chaman na miña zona, o Uy, ¿por qué no pedrazo. empezamos Pois por ese, tal empezaríamos como a estaba o darlle tempo? forte, non? Porque coa borrasca que temos Pero enriba... rezábase que campá, tente trono, tente tú, que Deus Sí. pode máis que tú, por eso... Que Deus Tente pode todo máis que tú. Iba con ensalmo e todo. Deus pode máis que tú. Moi Deus ben, pode Padre máis que tú. Patiño, Moi ben, gustoume esta primeira. Pagamos un peso por ti, moi ben. Sí, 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 con ensalmo e todo, Isto vale puntuación dobre. Veña, imos co seguinte. Tamén importantísimo controlar ese toque. Dai, Andrés. Este vou tocar de dúas formas, Vale. por se o coñecen dunha ou doutra. Veña, para todos os públicos, non vos queixedes. Durante 15 minutos sería este. Perdón? Chéganos así. Este sería outro. Buah. Notase Como estará que... Andrés, hai que mandalo a unha Oh, revisión. terrible. Pero Sí, te das sí, conta sí. como eu podo escoitar nunha feta? Estás totalmente Vamos afeito. que non hai nada. A xordo xa que me vai afectar. Bueno, dúas como se maneiras distintas de mandar unha mensaxe única que penso que se pode interpretar máis ou menos porque notase que é algo como de emerxencia demais, non? Que pensades que se O trata? peor é que me soa moito. Toque a lume. Sí, O peor é que me soa moito. alume. Sí. É dicir, incendio, perigo, non? Dis alume. Robert. Eu creo que é que o cura quere ovos. Pois non estaría mal. Que lle traigan ovos ao cura. Tamén con urxencia neste caso. Urxencia. Padre No, Patiño. Eu apoiaré a Juan hoxe que sí que acertou. Toca lume. Efectivamente, Andrés? Emergencia. Efectivamente. Efectivamente, toqué a lume, non imos nada mal. Reparto aquí puntos entre Juan e o Padre Patiño. Sí, sí, sí. Pero agora imos coa última das que había, elixes a que che pete, vale, Andrés? Estamos Vale. todos compinchados. Robert, podes te estrear aínda neste Claro, marcador. que vou pola diócesis de Mondoñedo, entonces claro. Cada un vai pola súa. Veña, que está seguro que a sabedes, a ver se dades A ver, exactamente co que andamos buscando. Que repeniquen as campas. A ver. Quedaría un chimpún final, espera. Ahí está. Vale. Agora sí que sí. ás 5:30. Deu 5:30. No, son os cuartos. É cando hai que coller as uvas na man. Pensades que Isto é difícil, eh? ten que ver coa hora, con que? Padre Veña. sabe, Non eh? teño ni idea. Padre sabe, Resposta eh? definitiva, preciso. O padre Patiño. sabe, eh? Eu penso que, non sei se será a súa zona, pero é toque a morte de home. Ainda que tocou a pequena que está a confusión con a muller, pero é toque de home porque tocaches 3 veces aquí. Despois a toquei pequena. dúas. No, pero tocaches dúas e unha pequena. No, esta... Dúas desta. Non lle é da discutas zona o experto, de Patiño. San Miguel de Pereiras, en Ah, Mos. San Miguel de Pereira, ves? Dase- Sabes Que por é que qué? cada un ten o seu... Claro, hubo un estudio desto, que hai unha parte de Ourense tamén, que ten Este unha era de diferencia- muller. Sí, pero hai unha parte de Ourense que ten unha diferencia de toques de campán. Hai un estudio feito por, Sí, por sí, unha si universidade. nos comentaba Andrés. Non lle ¿no? gusta Cada perder zona. ao padre Patiño. Pero No, efectivamente, no, ya pero ven no. encaminado. No. Toque a Tocou morto, muller. muller neste caso, Claro. entendo, Sí. non? Sí, porque Bueno, este toque é claro. máis largo. Empezas indicando se era home ou muller o que morreu, un silencio, empezas unha carreira que é tocar un en cada unha. Segundo esta persoa fora maior ou máis nova, alongábase ou acurtábase o toque. Ah, Daba amigo. moitísima E información, despois eh? un silencio e indícase se é a primeira, a segunda ou a terceira carreira, porque se era home levaba 3 carreiras e se era muller levaba 2 carreiras. Isto dependía, o home ou a muller, quen levara máis toques, dependía se na parroquia era patrón ou patroa. Wow, cantísima información. Sí que aprendemos, eh? No, no, Pero bueno, non Unha quita- tradición tan fermosa que non se está a perder, afortunadamente, grazas Grazas, a Andrés entre e a outras toda Andrés e a todos os seus asociación. compañeiros e compañeiras, oye, moitas Sí, gracias, señor. magnífico traballo de recuperación e de lembranza. E de aguante días como hoxe, porque donde se toca manualmente teñen que estar aguantando este clima. Claro. Que é unha animalada, tocar a campana con este Pois clima, tamén é certo. e sobre todo cando teña que subir ao campanario. Pois imos seguir falando